Pues bueno. No, sabe ben, está moi rico. Oye, antes de que nos contedes aí un par de contos dos vosos, vámonos ir aquí cara ao escenario. Xa están depurados porque eles ensayan todos os días, son xente que investiga na música tradicional, nos traxes, verás ti que ben bailan. Vai vos gustar moito. É unha agrupación que veñen dende Sada, dende a Coruña. Un saludo para lá por a Sada. Agrupación Queiroa. Grazas, Anaoca. Acordareime de ti no cocido. Os amigos da agrupación Queiroa de Sada, para onde enviamos un saúdo. Mira, aquí unha das bailarinas chamase Silvia e ten unha filla que se chama... Ah, no, a bailarina non é Silvia, é a filla. Unha das bailarinas. Bueno, bailadoras. Di, hola Galloso, soy Silvia, que me encantaría ir a tocar a pandeireta co meu grupo, pero somos moi pequenas. Bueno, eso non é argumento, hai que estar aquí. Din que ten entre 8 e 11 anos. Ela ten 9 anos. Está feito as de Queiroa, as pequerrechas, o luar. Xa veremos que venres, pero hai que vir ao luar. Claro que sí. Moi ben. E logo, si podes, felicita a Nelly que se cumpre 9 anos. E parabéns, tamén, e saúdos para a bisaboa Carmen e o afillado Darío de Martín, que bailou con Queiroa. Moi ben, hai que dar